Bienvenidos a Total Fútbol y bienvenidas a Total Fútbol con Teos y Basnu. Total Fútbol con Teos y Basnu. Os voy a enseñar algo grande en la historia. Vamos a hablar de Arrigo Sacchi. Cambia mucho el modelo de entrenamiento, cambia mucho el modelo de juego, aunque es parecido a Rinus Michels, pero también es propio lo que hace Arrigo Sacchi en la manera de entrenar, en los bloques, cómo entrena por bloque a los equipos, ¿vale? Hace diferentes entrenamientos, cambia la manera de entrenar, según cuenta muy bien Carlo Ancelotti, ¿vale? Entrena mejor por bloques, grupos de 8, 7, 10 jugadores, ¿vale? Entrena mucho mejor el ataque-defensa, jugando en núcleo, entrena muy bien en núcleo y presiona muy bien en núcleo, defiende hacia adelante siempre, nunca hacia atrás, siempre se defiende hacia adelante. Trabajan todos muy unidos en bloque hacia adelante y hacia los costados. Y la elasticidad, la flexibilidad táctica individual también. Mucha presión individual con mucha flexibilidad y técnica defensiva. La comunicación también es brillantísima. Xunto local. O díscolo xogador é prácticamente o enfrentamento, o duelo entre ambos os dous xogadores. También tenemos a una plantilla excelente. Como en la portería está en el Milan Gali, Tassotti, Maldini, Colombo, Gali también en defensa, Baresi, Donadoni, Ancelotti, atención, Ancelotti con el número 8, fíjense bien, Carlo Ancelotti, Piris, por donde lo va a aparecer, Alberto de Dani, por supuestísimo, el futbolista total, único contra Maradona, uno de los mejores jugadores del mundo en este momento, lo más completo, el más completo. Lo que no me gusta es que Maradona se le permite desde el año 84 adelante jugar tomando sustancias, drogas y no se le corta su trayectoria que debe obligarse a no hacer eso. Bueno, pregúntale a Martín y a Salvo que combatando por hoy. Tenemos a Carella, Tino Ferran, con número 3, uno de los 25 mejores defensas de la historia. El Tino Ferran ha sido un poco impresionante. Franchet, Francini, Vigliardi, Renica, Careca con el 7, de Napoli con el 8 jugador referente, Bañi, Maradona, Romano, un jugador también, Carnevale y Jordán. Arrigo Sacchi, partido de Liga, año 68. Primeiro balón lanzado por Maradona e primeira falta sobre o capitán napolitano. Non ían nin 5 segundos deste partido cando se producía esa falta. Xogando Bañi, outro dos homes importantes do conxunto local. O díscolo xogador napolitano presente hoxe nesta aliñación do conxunto azul. Algún problema nos comezos de partido e hai que repetir o lanzamento. Pero imos lembrar rapidamente cales foron as aliñacións ou cales son as aliñacións iniciais neste partido. Polo Nápoles, na portería Carella, co 2 Bruscolotti, co 3 Ferrara, co 4 Francini, co 5 Vigliardi, co 6 Renica, co 7 Careca, co 8 De Napoli, co 9 Bañi, co 10 Maradona e co 11 Romano. O 11 titular do Milán, formado por ese home Gali, co número 2 Tassotti, co 3 Maldini, co 4 Colombo, co 5 Gali, co 6 Baresi, co 7 Donadoni, co 8 Ancelotti, co 9 Virdis, co 10 Gullit e co 11 Ebani. Quédase no banquiño a gran estrela Van Basten. Estamos vendo xa os primeiros compases deste partido que prácticamente se interrompe en todas esas xogadas. Xogando agora o Milán, controlando o esférico, primeiros compases deste partido e prácticamente primeiros lanzamentos sobre a porta local. Un balón que atallou o gardameta Carella ante a presencia de Pirdis, o dianteiro centro do...
De momento date cuenta que ha evitado jugar por aquí para jugar en rombo, como un rombo, y salir directo. Tiene a Gullit, que es impresionante también. Las bajadas de balón de Gullit, los cambios de ritmo hacia adelante y hacia atrás de Gullit, pero juega como un rombo por centro, dentro de centro y rápido y directo. Milán. Aí está xogando o Nápoles, non controlou Diego Armando Maradona, recupera o Milán en defensa. E o equipo milanés montando o seu ataque. Atención a Gullit pola dereita. Balón para o Rubio Colombo, triangulando perfectamente o Milán nestes primeiros compases do partido. Aí está o centro de Maldini, sen problemas para Garela. Non se atreveu o adestrador local Bianchi a xogar prácticamente con 3 puntas, a pesar dos pedimentos dos propios xogadores. Por lo tanto, solamente Careca e o propio Maradona estarán en punta. Un home como Bagni, habitual centrocampista, estará xogando con número 9, pero realmente no medio do campo. Aí está De Napoli, perfectamente tapado nesa acción polo conxunto do Milán. Aí teñen o número 3, Maldini, o lateral esquerdo do conxunto que adestra Sacchi, Arrigo Sacchi. Atención a Maradona, primeira acción de Diego Armando Maradona. Internábase Bagni, o colexiado pitou falta. Aí teñen o internacional Lobello, árbitro encargado de dirixir este partido. Primeiros minutos de tensión entre os xogadores tanto de Nápoles como de Milán. O partido vital para a consecución do título na Liga Italiana. Falta o borde da área. Diego Armando Maradona, o capitán do Nápoles, indicando a colocación da barrera. O árbitro Lobello. Aí está o guardameta Gali. Ao lado do balón Maradona e máis atrás Renica, lanzamento de Renica, o balón que recupera o Milán por medio de Colombo, que cede ao seu porteiro Gali. Pouco máis de 4 minutos desta primeira metade. Saben vostedes como hai interrupcións no xogo, varias faltas, e aínda non houbo definición por parte de ningún dos dous equipos. Definición en canto a buscar as marcaxes sobre homes, por exemplo, como Gullit, que está velaí xogando prácticamente solto. Non haberá marcaxe especial, dicían os napolitanos, sobre Gullit, pero sí supoñemos que haberá marcaxe especial sobre Maradona. Agás nas faltas nas que non se pode estar con el, prácticamente o resto do partido terá algún defensa pegado ás súas costas. Anticipouse Bicchiardi, acción de Gullit. Balón, sin embargo, favorable ao conxunto napolitano. E o número 6, Renica, que encede desde esa distancia ao seu porteiro a Carella. Saben vostedes como de novo Renica, tras pasar o balón por Ferrara, tivo que entregar a Garela, que optará pola solución máis fácil. Balón adiante para que disputen os xogadores de ambos os dous conxuntos. Pode ser un partido de emoción, esperemos que de calidade nestes primeiros compases. Franchini non é habitual co número 4 no Nápoles. Presión agora dos dianteiros milaneses, dos visitantes, e de novo balón para Garela. 6 minutos de partido, non houve ninguna ocasión nestos 6 minutos que levamos disputados. Houve falta, indica Lobello, favorable ao Nápoles. Como sempre, Maradona neste tipo de lanzamentos. Lanzamento longo de Maradona, buscará a cabeza de algún compañeiro, saltaba Bagni, pero moi forzado o xogador napolitano.
Compre salientar nas alineacións de ambos os dos conxuntos un carácter eminentemente defensivo. Así un home como Ancelotti, que sae moitas veces como defensa, está figurando teóricamente con número 8 na alineación do Milán para reforzar a defensa, aínda que como centrocampista. Atención a esa xogada de Maradona, rouba o balón Maradona, leva a Careca ao lado, segue Maradona e balón ás mans do gardameta milanés Gali. Primeira ocasión clara para o Nápoles aos 7 minutos de partido. Aí está Maradona, lanzamento coa súa perna esquerda, caboa, pero sen problemas para Gali. Xogando o Milán por medio de Maldini. Ancelotti. Abrindo o balón ás bandas. Gullit. Houbo fora de xogo, indicou o Linier, fora de xogo do dianteiro Virdis do conxunto milanés. Ancelotti apoiándose en Maldini. Houbo falta sobre Virdis. Aí o teñen o número 9 do Milán. E xogando de novo Ancelotti, balón largo buscando a Gullit, tocou de cabeza hacia o centro. Acción de peligro que salva a defensa do Nápoles. Recupera aí o equipo de Maradona por medio do número 4, Franchini. E o balón que se irá fora. O Linier manda a seguir, di que o balón non traspasou a liña lateral, recuperou o Nápoles. Maradona xogando con Romano. Houbo falta, indicou o colexiado, moitas faltas neste partido nos algo máis de 10 minutos que se levan disputados. Me parece que un home que vai cando menos no centro do campo a vixiar a Maradona é o dorsal número 8 milanés Ancelotti, un xogador que dicíamos que era defensa en numerosas ocasións e que precisamente agora sae como falso centrocampista para seguir ao xogador argentino. Agora Rénica aos 10 minutos e medio pon o balón en xogo, balón que tentaba coller de Nápoles, sen embargo segue favorecendo o lanzamento conxunto local de Nápoli, buscando o apoio do brasileiro Careca, e balón atrás ás mans do gardameta Garela. A ver, hay que dejar claro que no es defensa Ancelotti. Diga lo que diga, era un mediocentro clásico al uso. El uso de su número 8 dice como es su mentalidad. Cuadriculado en sus pasos, meticuloso en sus pasos, ¿vale? Sobre todo hacia adelante y hacia atrás, basculando también, es decir, hacer la cruz muy bien. 6, 7, 8 pasos muy bien hacia cada lado, hacia adelante, hacia atrás. La protege muy bien con el interior y el exterior, con la mano protege bien. Se comunica visualmente muy bien, muy rápido, y a veces saca, cada partido intenta sacar un tiro, 2, incluso 3 lejanos, o un pase, 2, 3 lejanos muy en vaselina, pero es prudentísimo y se arriesga muy bien, tiene mucha elasticidad en cuanto hay un jugador cercano. Era un jugador general, va avanzando siempre con el equipo, siempre se preocupa del equipo. Recupera aí o Nápoles, o Milán, perdón, por medio de Ebani, antibolista defensa napolitana, concretamente o número 9, Bagni, o xogador das medias caídas, cando xoga de novo o Milán. Bagni en acción, recuperou para o Nápoles, novo roubo de balón, esta vez por parte do Milán. É o partido que está sendo de baixísima calidade nestes primeiros minutos de xogo. Atención a Maradona, buscaba a penetración de Careca, durísima entrada de Colombo,
sobre o número 7 do Nápoles, Careca. O colexiado parece que vai amosar o primeiro cartón amarelo deste partido. Saben vostedes os 12 goles marcados por Careca nestes 27 partidos de campeonato. Cando vemos a repetición, o lanzamento de Maradona, e como no choque parece que sae peor parado o xogador local. Remate de cabeza que se foi directamente fora de Careca. Vais a botar a falta favorable ao Nápoles. Balón ao centro da área, remate de cabeza que se foi directamente fora de Careca. A ver que indica o colexiado. Parece que hai un novo lesionado. Son continuos os encontronazos entre os dous equipos. E o número 3, Maldini, o defensa lateral esquerdo do Milán, que se atopa ahora caído sobre o terreo de xogo. Un xogador que marcou únicamente 2 goles. Certo é que lateral con Careca parece que xa se recupera e seguirá no terreo de xogo. Aí teñen o tempo transcorrido, 0-0 no marcador. Os primeiros 15 minutos de partido. Pouquísimas ocasións de gol, a excepción dun remate de Maradona, que parou sen problemas Gali, e o Milán prácticamente non chegou aos dominios de Garela. Era o capitán Baresi o que tocaba para Evani. Atención a ese lanzamento. Sigue controlando Baresi. O Milán buscando a penetración por la izquierda. Evani. Jugada de Evani sobre Virdis. Atención ao lanzamento. E finalmente a defensa napolitana. Lanzamento agora alto do capitán do conxunto milanés. Seguen aumentando os berros dos aficionados locais, animando o Nápoles. E sen dúbida este partido decisivo, 42 puntos Nápoles, 41 Milán, que se pode... No lo he visto bien, pero diría que era Ancelotti el que ha sacado el tiro. decidir precisamente co ánimo dos aficionados nas bancadas. Un empate tamén pode ser suficiente pro conxunto local. Jugando agora a Careca. Recupera o Milán. Era Maldini o que enviaba o balón prácticamente ao lado ao campo do conxunto local. E Rénica o que tenta combinar con Careca. Segue o xogo impreciso no centro do campo. Atención a esa parede do Nápoles, foise moi largo ese balón que sacará. Segue o xogo impreciso no centro do campo. Atención a esa parede do Nápoles, foise moi largo ese balón. De novo balón en poder do líbero napolitano Rénica. Balón sobre o porteiro Carela, sen presas nestes minutos iniciais por parte do Nápoles. Está tentando non perder balóns en medio campo. O lanzamento longo de Garela sobre a liña de medios do conxunto milanés. Balón para Tassotti, o lateral dereito
do Milán. Gullit, que baixa a medio campo a buscar balóns, xoga con Donadoni, a este non deu controlado, e de novo balón para o Nápoles, xogando Bruscolotti para Rénica. Agora Romano deixou moi ben o balón para o seu compañeiro de Nápoles. Segue. Por Dios, es impresionante cómo tiran el fuera de juego, ¿eh? Es tremendísimo, es maravilloso. Cuando el organizador recibe la pelota, os daréis cuenta que el organizador recibe la pelota y se adelantan de una manera maravillosa. Bagni, perdeu Bagni, pero non hai problemas para a defensa napolitana. De novo comeza a xogada prácticamente na defensa. Homes como Villardi, número 5, ou Rénica, co 6, son os encargados de facer eses lanzamentos longos que tamén son controlados perfectamente por Colombo, Franco, Gali ou os laterais Tassotti e Maldini. O Milán que está xogando ca defensa moi adiantada, está xogando en liña, buscando fora de xogo nos lanzamentos largos do Nápoles. Balón que intentaba controlar Colombo. Houbo falta do xogador milanés, o número 4. Balón para Rénica, apoiándose en Diego Armando Maradona. Foise de 3 defensas e finalmente houbo falta por parte de Tassotti. Unha vez que superou o seu marcador, vele aí a acción na que supera a Ancelotti. Ten que entrar o lateral Tassotti para evitar a penetración do xogador argentino. Levamos xa 20 minutos do primeiro tempo e pouco que destacar neste partido. Atención a xogada pola banda. Era Maradona o que tentaba o remate. Entre Maradona e Baresi enviaron o balón pola liña de meta. Haberá, polo tanto, córner, o primeiro córner deste partido a prol do Nápoles. E o propio Maradona encargado do lanzamento. Cinco homes do Nápoles dentro da área en busca de un remate. O lanzamento de córner de Diego Armando Maradona. Tocou Maradona, saltou Gareca e de novo o balón a córner, parece indicar o colexiado. Efectivamente, segundo córner favorable ao Nápoles. Ven aí os homes altos do Nápoles. Tamén Rénica. Cabezazo e o balón que está a piques de entrar. Foi un cabezazo de Franchini que se incorporaba ao remate, pero hai que sinalar precisamente que a xogada estaba anulada polo colexiado Rosario Lovello. Entendeu que houbo falta nese salto dos xogadores napolitanos. Rudi Gullit no seu propio campo, tentando organizar o ataque milanés. Foise o balón a Baresi, tocou de tacón Careca. Maldini o cruce, recupera a defensa do Nápoles. Case 22 minutos da primeira parte, 0-0 no marcador. Cando está xogando aí o Nápoles con falta de Gullit sobre o xogador. Atención a Colombo, non, o balón vai para Gullit. Segue o xogo, o colexiado que non sinala falta, e de novo o balón nos pés do Nápoles. Maradona buscando a parede en corto, non se entendeu agora con Careca, e recupera unha vez máis a defensa do Milán. O número 4, Colombo para Gullit, entrado por detrás. En falta Vigliardi, o número 5 do Nápoles. E xa ven vostedes, cartón amarelo para o central Villardi por esa entrada que foi sen dúbida unha vinganza pola anterior entrada do propio Gullit cando prácticamente non estaba o balón en xogo.
segundo cartón deste partido, polo tanto, para o central Villardi. Tassotti o lanzamento da falta, buscando a Gullit dentro da área. Despexa sen problemas a defensa do Nápoles. Careca a punto de perder. Saindo o número 4, Franchini. Balón para Bagni. Segue Bañez, foise perfectamente de dos defensas. Atención a esta xogada do Nápoles. O lanzamento xa sen forzas do propio Bañez al mans do gardameta Gali. Camiño xa dos 25 minutos deste primeiro tempo e continúa o marcador con empate a 0. Xogando agora o balón o Nápoles. Romano buscaba o desmarque de Maradona. Toca Bruscolotti, segue o peloteo no centro do campo. Agora era Ferrara. Colombo non pode dominar o xogo Franchini e finalmente houbo falta a prol do Milán. Verán vostedes como pouco a pouco o conxunto milanés no centro do campo consegue tecer prácticamente unha malla moi difícil de superar. Xogadores como Colombo, Donadoni, o propio Gullit controlan perfectamente o esférico e soen sair co balón controlado. Vereía Baresi, prácticamente o balón para Colombo. Hubo intervención da defensa e segue o balón en poder dos milaneses. De novo iniciándose a xogada. Moi longo ese disparo, desde moi lonxe. Houbo falta de Maradona. Maradona entrou en falta e Tassotti, que vai ser o encargado de poñer o balón en movimento. Deixa para o capitán Baresi, o líbero. Agora Gullit estaba moi marcado e non hai xogadas de calidade nestes lanzamentos de un e outro equipo. Baresi xogando para o Milán. Ancelotti apóyase en Gullit. Virdis para Gullit. Atención á xogada entre os dous puntas do Milán, que acabou en córner. O primeiro favorable a escadra de Arrigo Sacchi. Atención ese lanzamento, xa subiron tamén os defensas centrais buscando remate de cabeza. Balón moi pasado, o propio Careca rexeitou, tamén Maradona. Reclaman os xogadores do Milán que hubo man na acción de Diego Armando Maradona. Vexan vostedes a Fora por moi pouco ese remate de Gullit á esquerda. Fora por moi pouco ese remate de Gullit a Ancelotti. Pegado o balón, tamén está máis atrás Gullit. Parece unha xogada ensaiada, efectivamente. Remate de Gullit. Foise fora por moi pouco ese remate de Gullit á esquerda de Garela. Parece que houbo córner, velaí a repetición do lanzamento axustado e toca moi pouquiño, pero un pouco Garela, polo tanto lanzamento da esquina, segundo lanzamento favorable ao Milán. Velaí a repetición da xogada. E xa en vivo, atención a esa xogada. Balón tocado pola defensa e novo lanzamento desde de Ancelotti, o seu marcador. Aí teñen as disculpas entre Ancelotti e Maradona. a primeira parte a favor do conxunto milanés. Donadoni acode aí a recibir. Atención a ese lanzamento, ten que sair o gardameta Garela, que finalmente se fai co esférico. Maradona. Houbo falta de Ancelotti, o seu marcador. Aí teñen as disculpas entre Ancelotti e Maradona. O colexiado parece que indica saque de banda.
falta. Xogando Rénica, o líbero. E fútbol control prácticamente por parte de ambos os dous conxuntos que non teñen presa. Un gol pode chegar de abondo para conseguir un campeonato. Garela buscando unha vez máis o lanzamento longo. Aí está Careca. Recupera o Nápoles. Atención a Maradona. Balón en profundidade sobre Franchini. Foi máis rápido Tassotti e recuperou para o Milán. Balón que favorece o conxunto visitante. Vai ser o lateral Franchini, quen xa a piques de chegar ao minuto 30 de partido. Xoga o balón cara atrás, cara ao seu gardameta Gali. Os homes do Milán que acoden a buscar eses balóns. Non hai presa para xogar o esférico desde atrás. Vexan a Baresi xogando para Maldini. O lateral pola banda, sen presa, tentando facer xogada. Xogou moi ben Maldini con Ebani. Segue Maldini. Balón atrás. E finalmente Rénica ten que vir buscar ese balón. A banda, protexelo. Rénica e Maldini. E non hai presa. Ebani. Esperemos que sinale o colexiado. Sinala fora de porta. Ou fora de banda, pero favorable o conxunto milanés, porque a xogada realmente era discutida por parte dos locais. Recuperan precisamente por medio de Bañi, en lento andigo aí o xogador napolitano Baresi, buscando a Tassotti, banda dereita, o Milán controlando agora as empresas. Erro de Tassotti, Maradona e Ancelotti, e balón ao que non chega a Colombo. Algo máis de 30 minutos da primeira parte, 0-0 no Estadio San Paolo entre Nápoles e Milán. Atención a saída no contraataque napolitano. Careca cortou Baresi unha vez máis para o Milán, buscando a Gullit. Anticipouse Bigliardi, o seu marcador recupera sin embargo Gullit. E de novo o Milán controlando o balón en medio do campo, buscando a saída pola banda dereita de Colombo. Balón para o Nápoles. Andivo lento Maradona. Recupera sin embargo o argentino. Chegou por detrás Donadoni. E balón favorable ao Milán. Prácticamente non houbo xogadas perigosas dignas de mención nestes primeiros 45 minutos. Un partido que ten emoción polo que están a se disputar no terreno de xogo ambos os dous conxuntos, pero que carece desa espectacularidade que cabía esperar de dous equipos que están clasificados nos primeiros lugares da Liga Italiana. Colombo vai facer o lanzamento desde a banda dereita. Perdeu Donadoni e será saque de portería. Agora Franchini o que deixaba para o seu gardameta Garela, e supoñemos que repetición da xogada. Patadón cara adiante, buscando a cabeza sobre todo de Careca, o xogador brasileiro, que se desenvolve moi ben por alto. Nesta ocasión lanzamento longo. Tassotti tocou de cabeza. Segue o balón en terra de ninguén. Finalmente os defensas milaneses que seguen coa posesión do esférico. Non entendeu agora Virdis a xogada de Tassotti e o balón aos pés dos milaneses que comezan o contraataque. Rénica tentando organizar desde atrás. Balón de precioso de Maradona para o número 4 Franchini. O cruce está Colombo, deixa, apóyase en Maradona, centro deste buscando o segundo pau. Balón ao centro e cortará a defensa do Milán. Manda a continuar o xogo o colexiado. Ebani que busca a Gullit, Bigliardi, e control perfecto do marcador de Rudy Gullit
que envía de novo a Garela. Rénica organizando outra vez, teñen que xogar desde atrás os xogadores napolitanos. O líbero Rénica tentando proxectar os seus compañeiros. Lanzamento agora para Franchini, pouco lento Franchini, parece que vai perder diante de Colombo. Virdis tocou ese balón, Colombo de novo, erro de Colombo, Bagni que toca e segue o balón en poder do Milán. Donadoni buscando o pase largo, cortou unha vez máis a defensa do Nápoles. Bagni, o número 9, tentando a penetración pola banda dereita, cortou perfectamente Maldini e de novo balón favorable ao Nápoles. E vexan vostedes o seu adestrador preocupado polo decurso deste partido. Levamos xa 35 minutos do primeiro tempo, empata a 0. Balón que controla Careca, atención a esa xogada. Maradona non de Napoli non puido facer xogada, contraataque dos milaneses, rápido contraataque de Ancelotti. Houbo falta pola entrada do líbero Rénica que impediu a acción do xogador milanés. Falta perigosa favorable ao Milán, na posición ideal, aínda con pouco lexos para Gullit. Aí vemos de novo a repetición da entrada de Rénica, o líbero do Nápoles. Garela colocando os seus compañeiros. Atención ao lanzamento, balón para Virdis e gol. Gol do Milán cando levamos 36 minutos da primeira parte. Atención a este gol, velaí a repetición dese lanzamento, peta na barreira o balón, Virdis que chega desde atrás, sae Garela, pero o veterano dianteiro milanés consegue sorprender a gardameta de defensas. Por lo tanto, primeira sorpresa cando vemos unha nova repetición dese lanzamento de Ebani, o balón que queda solto e como aproveita Virdis. Unha nova repetición do gol do Milán, a habilidade de Virdis aí cruzando ese balón entre o defensa e a saída de Garela, que supón o primeiro tanto do partido, o primeiro tanto para o conxunto do Milán aos 36 minutos da primeira parte. Tocou agora Maradona de cabeza, pero controlou perfectamente Baresi. Colombo recitando o esférico. De novo Tassotti buscando afastar balóns da súa área e Gullit o único home quen queda aos defensas locais. Non terán presa agora os napolitanos por facer, os milaneses por facer xogadas en tanto canto que teñen o marcador ao seu favor, e ademais adoitan xogar moi ben en contraataque. Atención a de Napoli buscando a Careca, segue Careca un pouco lento, o seu lanzamento petou nun xogador contrario, supoñemos que hai córner a prol do conxunto local. Aí teñen o tempo que levamos de partido. Non hai presa por parte do Milán, controla agora, pero que entrou en falta. Vexa vostedes como agora perden tempo os xogadores napolitanos, buscarán eses trucos, os xogadores milaneses buscarán eses trucos para chegar cando menos ao remate destes primeiros 45 minutos coa vantaxe no marcador. Xogando Ebani, non hai presa por parte do Milán, controla agora de Donadoni, Ancelotti, Gullit, non chega Gullit ese balón e intervención do gardameta Garela. Lanzamento longo de Garela buscando unha vez máis a Careca, adiantouse Tassotti, balón para Colombo, houve falta, indicou Novello,
e será balón favorable ao conxunto de Maradona. O Nápoles que perde por 1-0, gol conseguido por Virdis para o Milán no minuto 36 desta primeira parte. E precisamente Virdis foi o autor desa falta sobre o líbero Rénica. Ancelotti con ese home, con Maradona. Tamén estaba Gali para tentar impedir que cheguen eses balóns ao borde da área, porque na beira da área onde Maradona soe adoitar os seus lanzamentos, sorprendendo os gardametas. Atención a ese balón que está a piques de controlar o xogador milanés Evani, e finalmente intervención da defensa napolitana. Segue esa presión do Milán no medio campo, non deixa subir o balón os xogadores do Nápoles, ligando xogadas desde atrás. Garela opta por o lanzamento longo buscando a Careca, pero isto non lle está dando resultado positivo, polo menos nos minutos que van disputados desta primeira parte. Bagni, pois ese balón a De Napoli, e de novo o Milán en posesión da pelota. E o lateral Maldini, o que pon o balón en momento, como sempre que está na defensa. Baresi é o encargado de proxectalo cara adiante. Colombo tentaba levar ese balón, intervención dos defensas napolitanos. Moi ben no centro do campo o conxunto milanés. Era Donadoni en principio que tocaba, finalmente a falta que favorece o conxunto do Milán. O propio Donadoni encargado de poñer o balón en movimento sobre Baresi cara atrás. Ancelotti, Tassotti, e sen prisa o conxunto que adestra Saki. Segue o balón no seu poder, lanzamento longo, e a defensa napolitana que se ve obrigada a rexeitar apuradamente. Un novo saque de banda favorable ao Milán, minuto 41 desta primeira parte, 41 e medio para ser máis exactos. Resultado de Nápoles 0, Milán 1, gol de Virdis no minuto 36 da primeira parte. Aí está, o dianteiro centro Virdis, taconazo para Colombo e balón a córner. Córner número 4 desta primeira parte a prol do Milán, que visita o estadio de San Paolo. Dous córners únicamente a prol do Nápoles no que levamos de primeira parte. Empresa os xogadores milaneses facendo tempo. Evani que vai a poñer o balón en movimento, vexan a marcarse sobre Gullit, xogaba sobre Donadoni, ese lanzamento sobre a área. Atención a Tassotti e finalmente intervención do gardameta local. Tiro con certo perigo, axustado a base do pau dereito da porta de Garela. Tenta facer xogada Bagni, pero moi apurado pola banda dereita. O Milán está tapando perfectamente as subidas por os laterais, tanto de Bagni por o lado dereito como de Ferrara ou Franchini por o lado esquerdo. A solución do equipo de Maradona nesta primeira parte, buscar balóns longos a cabeza de Careca cando hai fora de xogo do brasileiro. E a 2 minutos para chegar ao descanso deste partido, xogando Virdis, o autor do único gol que campea no marcador, perdeu e recupera o Nápoles por medio de Diego Armando Maradona. Apóiase en Careca, meteu a man un defensa, concretamente Ancelotti, o número 8 do Milán. O lexado non amosou cartón amarelo nesta ocasión. Foi clara a intencionalidade de Ancelotti. Pues prácticamente minuto e medio, algo menos, para que o Nápoles tente igualar o partido antes do descanso. O propio Maradona efectúa o lanzamento
a terra de ninguén. El lanzamento agora alto de Ferrara, o que lle quedou sen dúbida un pouquiño adiantado ese balón cedido por Maradona. O público, como poden sentir vostedes, máis caladiño xa nestes últimos minutos, ainda que por veces parece que se anima e que tenta animar tamén ao seu equipo, o equipo que conseguiu nas dúas últimas temporadas o campeonato de Liga. Un Nápoles que foi campeón 2 veces consecutivas e que tenta buscar o seu título nesta temporada. Balón para o Nápoles. Careca tentando sorprender prácticamente el último minuto desta primeira parte. Maradona, balón que corta a defensa do Milán. Maradona entre unha nube de xogadores do Milán. Houve falta, unha falta moi perigosa, prácticamente no minuto 45 desta primeira metade. Unha falta na distancia típica que escolle Maradona, de lai a man do capitán Paresi, por lo tanto haberá lanzamento directo. Tenemos que de Maradona contra a porta de Galli. Última oportunidade destes primeiros 45 minutos. Se o colexiado Lovelo non acorda prolongar por máis tempo un partido que xa supera en 35 segundos os 45 minutos iniciales. Atención, por lo tanto, ese lanzamento de Maradona. Estará a sorprender por arriba o guardameta visitante. Amagando a Maradona. Parece que se descentrou. Atención ao lanzamento. E gol! Gol de Maradona. Impresionante lanzamento do astro argentino. E vexan vostedes a cara que lle quedou o guardameta Galli despois dese impresionante lanzamento. O balón aonde anidan as arañas. Pola mismísima escadra colocou ese balón Diego Armando Maradona. Unha vez máis, a repetición chegou a tocar Lopelo. Está consultando o seu reloxo e parece que nun momento a outro vai dar por rematada esta primeira parte. Neste preciso momento acaba a primeira parte no Estadio San Paolo de Nápoles, o resultado de Nápoles 1, primeira metade empate 1 e un cambio vemos a de principio no conxunto do Milán. Saltou. Fíjate cómo se colocan, ¿vale? Para triangular en corto, para que el otro venga encima, se le eche encima, obligarle a salir, tiquitín, tiquitín, tiqui, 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 taca, ya, uy. Pero lo valiente que son, cuando pierde el balón, al suelo, a tirarse como salvajes. Con número 16, Gullit libre, Van Basten. Guido Van Basten e o botadouro europeo. Atención a Colombo, ese lanzamento aí fora de xogo de Birbis, nese lanzamento de Colombo. Sinalábamos a presencia de Guido Van Basten, un hombre que estivo lesionado moitísimos partidos e que agora parece que volve xa o equipo, non como titular inicialmente, pero sí disposto, por lo menos por parte do adestrador milanés Sacchi, a conseguir novos tantos neste Scudetto, sobre todo nestes compases finais da Liga. Importante partido, importante resultado para decidir quen vai ser o campeón deste Scudetto da temporada 87-88. Xogando aí o Nápoles por medio de Maradona, foise do seu marcador Ancelotti, recuperou o Milán en medio campo, cortou a defensa do Nápoles. Balón con a vantaxe para o líbero Baresi, cede para Giuseppe Galli, o porteiro do Milán, e este sobre o lateral Tassotti. Acoden os xogadores, os centrocampistas e mesmo os dianteiros como Birbis a buscar balóns no centro do campo.
Virdis buscando a Gullit, non puido controlar. Así o fai, sen embargo, Romano para o Nápoles. Atención á xogada de Romano. Non atopa ningún compañeiro. Erro na entrega de Romano. E o balón que segue a... La inteligencia de Ancelotti se va viendo, ¿eh? Cómo hace la cruz. Tin, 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 pero bien. Con la visión para tocarle y la visión para tirarse rápido. Se disputar por parte dos xogadores de ambos os dos conxuntos. Agora parece que Ancelotti consegue dominar, xogándose en prensa pola banda colateral Maldini. E prácticamente de novo control do Milán no centro do campo. Un Milán que é o conxunto que máis goles conseguiu fora do seu terreo de xogo. 19 goles no que levamos de liga. Xogando Tassotti. Adiantouse unha vez máis a defensa Ferrara. Balón favorable ao Milán nesa primeira acción de ataque de Van Basten. O número 4, Colombo, buscando a Van Basten. Este cara atrás para Tassotti. Balón ao segundo pau con a vantaxa para o guardameta Garela. Buscaba Tassotti a cabeza de Gullit. E sen problemas para Garela, que saca unha vez máis longo buscando o número 7, a Careca. Controlou en principio Careca, foise dos marcadores do Milán. Xogada perigosa, balón atrás, o pase da morte, pero Maradona estaba adiantado e recuperou Colombo para o Milán. Apóiase en Baresi, este en Gullit. Recuperou Maradona entre tres defensas. Pisou o balón Diego Armando Maradona. Balón para Gullit. Contraataque do Milán. O propio Gullit, despois de fazer a parede con Ebani. Houbo falta do Nápoles sobre Gullit. A falta parecía clara de Romano nesa entrada e así o considerou o colexiado Lobello. Balón en movimento dentro da área Van Basten, cedendo a Ebani. Atención a ese centro, rexeita Rénica. De novo o balón nos pés dos xogadores milaneses. Segue atacando Van Basten. Tassotti, dentro de Tassotti, pero non hai ningún compañeiro, cando menos polo de agora, disposto a remate. Intentaba sorprender a Ebani, o xogador napolitano aí, conseguiu uno en segunda instancia. El balón que sae controlado desde atrás. Romano, Maradona, segue Maradona, entrado en falta por Colombo, cando levamos xa 4 minutos da segunda parte. Aí está a repetición da entrada por detrás de Colombo a Diego Armando Maradona. Rénica, o líbero, disposto ao lanzamento. Unha nova toma da falta sobre Maradona. Lanzamento de Rénica. Houbo fora de xogo de Careca. Fora de xogo claro. E xogándose ao Milán. Balón que sacan controlados desde atrás. Ancelotti. Segue Ancelotti. A banda sobre Maldini. Ebani, balón a Maldini. Ancelotti. Mais atrás aínda para Baresi. Banda dereita para Tassotti. Tassotti que se pode apoiar en Colombo. Verei como fai a parede. Perde o balón. E haberá contraataque do Nápoles. Maradona, banda esquerda. Segue Maradona. Consegue o apoio de Careca. Careca co esférico loitando cos defensores visitantes, concretamente con Franco Gali. Non houbo falta nesta ocasión. Lembremos que desde que comezou o segundo tempo produciuse un cambio, un troco nas filas do Milán. Atención a Virdis, moi apurado Virdis nesa acción. A intervención de Josep do guardameta Garela do Nápoles. Dicíamos un cambio. Van Basten que entrou en sustitución de Donadoni. Recupera unha vez máis o Milán en defensa. Balón para Ancelotti, o cerebro do conxunto milanés. 6 minutos desta segunda parte. Tassotti
subindo a súa banda. Colombo. Centro, segundo pau, sempre buscando a Gullit. Con el, o seu marcador durante todo o partido, o número 5, Bigliardi. Recuperou Ebani. Maldini. Atención a ese fallo. Colombo. E houve falta. Indica o línea fora de xogo. Indica o línea. E aí está o colexado. Lovelo. Empate a 1 no marcador. E os afeccionados nas bancadas que aínda esperan a victoria do conxunto local. Agás eses 2000 milaneses que están hoxe aquí no estadio de San Paolo. Estadio de San Paolo que presenta un dos maiores cheos da súa historia, preto de 300 millóns de recaudación neste partido, un dos denominados partidos do século en Italia. Xogando Milan, Gullit. Balón para Ancelotti. Busca a Ebani. Abre para Maldini. Centro de Maldini buscando de novo a Gullit. Tocou o seu marcador Bigliardi. E balón favorable ao Milan. Non puide aí controlar Bruscolotti ese balón tocado por Villardi. Colombo que pon de novo en movimento. Tassotti. Acode Van Basten. Tenta facer xogada. Moi marcado Van Basten. Finalmente Franchini tocou ese balón. Houbo falta sobre Romano. Falta de Van Basten. Rápidamente o Nápoles. Esta segunda parte está xogando con máis rapidez. Atención á subida do número 4 Franchini. Más rápido Baresi. Cedeu sobre o seu porteiro Gali. Maldini. Para Colombo. Baresi. Balón largo. Buscando Ancelotti. Centro deste. Cortou perfectamente colocado o líbero Rénica. Deixa para Maradona. A piques de perder o argentino. E balón finalmente fora favorable ao Milan. Forzou moito esa acción Maradona. Descansou en exceso e cando tentou combinar con Romano, o balón saiu pola liña de banda. Xogando agora Baresi. Gullit, atención ao lanzamento de Gullit, fora, un lanzamento do xogador holandés do Milán que tentou sorprender o gardameta Garella. 9 minutos da segunda parte, empate a 1 no marcador. Recordamos, no minuto 36 un gol de Virdes para o Milán e no minuto 45 un golazo de Diego Armando Maradona para o Nápoles. Garella buscando unha vez máis a cabeza do brasileiro Careca. Adiantouse perfectamente Maldini. Controlou Bagni. Balón para Baresi. Este sobre o seu porteiro Giuseppe Gali. Xogando agora o conxunto visitante, o seu capitán e líbero Baresi facendo a combinación con Colombo. Romano que loitaba por ese balón. E finalmente o lanzamento de Franchini que parece que petou nun adversario, por lo tanto favorable ao Nápoles, o equipo que vai producir o segundo o troco do partido primeiro nas súas ringleiras. Giordano, o dianteiro centro Giordano, parece disposto a sair ao terreo de xogo. Pelaía Giordano que parece que sustituía a Romano. Dous puntas o conxunto do Nápoles, Giordano e Careca, e con Maradona de enlace entre estes dous xogadores. Xogando Milán. Balón para que tentaba recoller Van Basten. Adiantouse unha vez máis Rénica. Fora de xogo, claro, de Colombo. Aí o teñen o xogador, o rubio xogador, o número 4 do equipo milanés. Un centrocampista que adoita entrar polas bandas, especialmente pola banda dereita. Un home
que habitualmente axuda ofensivamente a xogadores como Virdis, Gullit ou o propio Van Basten. Xogando Rénica desde atrás, lanzamento longo do líbero napolitano. Haberá control perfecto da defensa milanesa. Gullit toca de cabeza, non chega Virdis, chega antes Bruscolotti, segue o balón en terra de ninguén o capitán Baresi. Ebani xogando agora, Ebani cara ao centro, busca a parede con Colombo, segue o extremo milanés, o balón non saiu, tivo que tocar de cabeza Ferrara, segue Gullit. O Milán que controla ese balón con Tassotti reclamando falta de Billardi. Efectivamente, aínda que hai reclamación do central napolitano, vexan vostedes como sonríe irónicamente Lobello para indicar que a falta existiu. Unha falta que se produce aos 12 minutos e medio desta segunda parte. Unha segunda parte na que o Milán está dominando máis, non está creando ocasións claras de gol. E aí está o gardameta do Nápoles, Garela. Libre indirecto indica Lobello. Aí teñen Ebani e Colombo, toca Ebani. Atención á entrada dos dous holandeses de Van Basten e Gullit. E o colexiado indica falta favorable ao Nápoles. Aínda que os milaneses reclamaban falta precisamente da defensa, empurrón que non sabemos se produciu, o certo que o árbitro considerou que hubo falta en ataque. Segue animando o público napolitano o seu equipo en busca desa victoria decisiva. Lembremos que solamente un punto separa ambos os dous conxuntos na táboa clasificatoria. Por lo tanto, partido decisivo xa nesta recta final en busca do Scudetto. Jogaba o Nápoles, intervención de Tassotti e finalmente de Giuseppe Galli. Balón para Baresi. Ebani buscando a subida de Maldini. Logra controlar o defensa milanés, o cruce Rénica. O colexiado indica falta favorable ao Milán. Foi unha falta de Careca. Me parece que vai ser Gullit o encargado dese lanzamento. Pode haber lanzamento directo a porta, xa reforzan a barreira os xogadores napolitanos sobre Careca para impedir o lanzamento. E 7 xogadores ao remate, centro raso de Gullit. Atención a Maradona que segue co balón, reclaman man os xogadores napolitanos e o colexiado que sinalou a infracción do capitán do Nápoles. A segunda man que comete do mesmo xeito Diego Armando Maradona. Aí se pudo apreciar perfectamente o bote que deu Maradona con súa man dereita. Recuperou o Milán, que está dominando nesta segunda parte. Colombo buscando a Gullit, taconazo deste para Van Basten. Bruscolotti, non hai nadie do Nápoles adiantado, sen problemas para Baresi. Apóyase en Ancelotti. Balón que corta a defensa do Nápoles. Giordano na primeira acción ofensiva. Recuperou o Milán. Partido moi embarullado nestos minutos. Estamos cerca do minuto 16 da segunda parte. Recordamos unha vez máis resultado: Nápoles 1, Milán 1. Os dous goles conseguidos na primeira parte. Ebani. Balón que tentaban xogar aí en profundidade para Gullit, foise directamente fora á dereita de Garela. E o propio Garela que indica aos seus compañeiros como teñen que marcar, mentres Lobello segue falando prácticamente con todos os xogadores de ambos os dous conxuntos.
parece que non hai moita presa por parte do conxunto local. Lembremos que levan un punto da vantaxe sobre o conxunto napolitano e, polo tanto, co empate seguirían tamén cunha vantaxe dun punto de cara a esta recta final da Liga. Pero 43 anos, Rosario Lobelo, internacional por Italia. Xa se prepara o segundo troco no conxunto local. Parece que están dispostos os xogadores locais a gañar o partido. Velaía sola, estaba a piques de entrar no terreo de xogo. Non sabemos se lle permitirán a Bianchi facer o troco. Serve tamén todo isto para perder un poquinho máis de tempo nestes minutos de partido. 18 minutos da segunda parte. Romano que vai poñer o balón en movimento. Adiantouse sen problemas a defensa do Milán. Maldini atención a esa puna entre Pirdis e Bruscolotti. Aí teñen o lateral dereito do Nápoles, Bruscolotti, e de novo balón en poder de Garela. Unha vez máis buscando a Careca. Houbo falta do Nápoles xogándose a Ancelotti, Tassotti, Colombo, balón favorable ao conxunto napolitano. Houbo falta do número 11, Romano, indicada por Lobelo. Rápidamente o Milán pon o balón en xogo. Atención á subida de Baresi, lanzamento á esquerda de Garela. Aí teñen o capitán do Milán, Baresi, e unha das poucas oportunidades desta segunda parte do Milán. O Nápoles prácticamente nos 20 minutos que levamos desta segunda metade non chegou sobre os dominios da portería defendida por Giuseppe Gali. Aí estaba Giordano, segue Giordano, Careca, atención a Careca, entrada de Baresi precisamente sobre o xogador brasileiro, un xogador que entraba perigosamente de cara a porta do gardameta Gali. E aí de novo a repetición desa caída de Careca pola entrada do capitán milanés. Un Careca que recibira na primeira parte unha durísima entrada cando ian disputados os primeiros minutos de partido. De novo posición para Diego Armando Maradona. Recordamos o gol que conseguiu na primeira parte no minuto 45 nun lanzamento ao borde da área que se colou pola mesmísima escadra do porteiro da portería que defende Giuseppe Gali. E Gali precisamente indicando a seus compañeros que salten agora cando lance Maradona, que se ergan tentando tocar o corpo coa cabeza eses balóns moi axustados de Pelusa Maradona, o xogador que é un auténtico mestre neste tipo de lanzamentos. De novo atención a esta xogada, minuto 21 de partido. Agora si saltaron efectivamente os xogadores, tocou Maradona para Rénica, segue Franchini, Gullit e finalmente había posición irregular dos xogadores napolitanos. Fora de xogo claro de tres homes do Nápoles. Gullit para Tassotti. Ancelotti roubou aí o Nápoles. Giordano tenta sorprender desde esa distancia a Gali. E de novo Milán montando o seu ataque, esta vez polo lado esquerdo. Van Basten apoiándose en Maldini. Balón para Colombo, adiántase Bigliardi, recupera sen embargo o Milán. Ancelotti para Gullit.
Pola dereita está Colombo. Xogada persoal de Gullit. Centro e atención ao gol. Virdis no minuto 22 e medio da segunda parte. Xogada pola dereita de Gullit e o gol de Virdis. Aí José Maldini, balón para Colombo, adiántase Bigliardi, recupera sin embargo o Milán. Ancelotti. Ahí tiene el maravilloso Ruud Gullit, que también decidía campeonatos. Para Gullit. Dentro, fuera. Por la derecha está Colombo. Jugada Es físico, pero es técnico. Se va alejando, pero... personal de Gullit. Es un bombazo, pero le pega con técnica. En 70 minutos no había centro, prácticamente. No había ningún centro, no jugaban los centros. Cuando el equipo rival está más cansado, se dedican a centrar. Centro e atención ao gol. Maravilla. Virdis, no minuto 22 e medio da segunda parte, xogada pola dereita de Gullit e o gol de Virdis. Aí está a repetición, o centro. E como chega desde atrás o dianteiro centro Virdis, que consigue dese xeito o segundo gol do Milán. Lembremos que no partido de ida gañara o Milán por 4 tantos a 1 ao Nápoles. Unha das 3 derrotas do conxunto napolitano na presente liga. E hoxe parece que o Milán está disposto a repetir éxito da primeira volta. Complícase a gaña o Milán por 2 goles a 1, os 2 goles anotados por seu dianteiro centro Virdis. Atención a Maradona, que buscaba meter en profundidade para Careca e houbo máis de Careca. Así o sinala o colexiado. Tamén serve isto para perder máis tempo por parte do conxunto visitante, un conxunto que agora sí está dominando no marcador. Acosaba Diego Armando Maradona a Giuseppe Galli, pero certo é que Milán terá que defender a partir de agora esa vantaxe no marcador. Intervención de Careca, balón solto, seguen os xogadores milaneses, non chegou Colombo, chegou Giordano, segue o lío no centro do campo. Gullit, parece que non chega Ebani. Agora sí recupera o xogador milanés, mentres hai un xogador do Nápoles tirado no chan, xogador que non é atendido por ninguén. Ebani. Houbo falta, indica o colexiado, falta de Rénica. O Milán está dominando, sobre todo no centro do campo, nesta segunda parte, e dai esa vantaxe que leva no marcador de 2 goles a 1, os 2 goles conseguidos por o seu dianteiro centro Virdis. Gullit, o encargado de efectuar o lanzamento da falta cometida por Rénica. Aí vai Gullit, rexeitou a defensa do Nápoles, recupera Colombo, balón para o lateral Tassotti, este o centro para Ancelotti. Baresi buscaba meter aí un balón en profundidade, pero a vantaxe foi para Bruscolotti, o lateral do Nápoles. Levamos xa case 26 minutos, ver aí o marcador, 1-2, os goleadores Maradona para o Nápoles e Virdis en 2 ocasións para o conxunto do Milán, e o Scudetto da temporada 87 e 88 en xogo. Baresi cara atrás, agora se empresa os milaneses, os cánticos das bancadas que corresponden aos afeccionados do norte de Italia,
e moitas dificultades para Maradona e os seus compañeiros de superar este marcador adverso, ou cando menos empatar o partido. Prácticamente o Nápoles na segunda parte non creou ninguna só ocasión de gol. Aí está Gullit buscando a Van Basten, que entrou na segunda parte. Atención a Ebani, cruzouse perfectamente Rénica, o libre napolitano, e enviou o balón á esquina. Segue sendo máis perigoso Milán nos seus contraataques, sobre todo cando Gullit pode acudir a buscar eses balóns ao centro do campo e profundizar sobre Van Basten ou Birbis. O propio Gullit que reclama ao centro a súa testa. Vexan vostedes a defensa napolitana situada baixo os paus. Balón que queda solto, parecía fácil para Maldini rematar, pero houve intervención da defensa. Van Basten, que está disposto a roubar ese balón, finalmente non puido ser pola intervención de Ferrara. Houve falta agora contra o conxunto do Milán, falta sobre Careca, e Rénica vai ser o encargado do lanzamento. Parece que se prepara un novo troco. Nesta ocasión non é sola o xogador que estaba antes disposto a saltar, senón o dianteiro Carnevale, o que salta no minuto 28 de partido ao terreo de xogo. Carnevale é un xogador tamén moi loitador, que entra por un defensa, polo lateral Bruscolotti. O adestrador napolitano busca o empate, está dando entrada a dianteiros. Atención a esa liorta entre Careca e Maldini. O partido estáse xogando con bastante deportividade. O colexado Lovelo non está tendo ningún tipo de problemas, a pesar do moito que se xogan estes dous equipos de cara á consecución do Scudetto. Recuperou aí en defensa o Nápoles, Rénica. Sen embargo, perde unha e outra vez en medio campo o equipo de Maradona. Está se impoñendo o Milán nesa parcela ancha do terreo de xogo, e a base de rápidos contraataques está creando ocasións de perigo. Non está xogando ben o Nápoles. Homes como de Nápoli prácticamente non fixeron nada do que levamos de partido. Maradona logrou un excelente gol, pero Careca ten moitas dificultades para superar os seus marcadores. Atención a Carnevale, primeiro balón que toca Carnevale, loitador que tentaba chegar en xogada individual, balón atrás ás mans de Gali. Tocou Birbis de cabeza, balón no que non hai fora de xogo, por lo tanto Giordano parte en posición legal. Atención a esta xogada de Giordano. Hai dous homes, Maradona tocou a piques de caer, pero finalmente Giuseppe Gali recolleu o esférico. Atención ao contraataque do Milán. Gullit, o Nápoles adiantou liñas logo do gol de Birbis. Atención a Gullit, pode ser o terceiro gol, efectivamente. Van Basten acaba de conseguir o 3-1. Trepidante Gullit, es que sí, que Maradona tiene una gran técnica, pero es que Gullit tenía también mucha técnica y inteligencia, que aguantaba también los 90 minutos súper bien. Balón no que non hai fora De las maravillas donde está Gullit antes de que empiece el ataque, el contraataque, el ataque de ellos. Ahora se están arrinconando ya en minutos 73, 75, bueno. Portero como saca con la mano rapidísimo. Ahora empieza a abrir como siempre el rombo que hace, táctico. Pase largo y conducción. Y ahí va Gullit. Tiene espacio y no lo va a soltar. Va mirando pero no lo va a soltar. Carrerón de Gullit y ya está. Acaba de conseguir o 3-1. Minuto 30. Segunda parte e o Milán que prácticamente sentencia o choque. Gran xogada de Gullit, arrancou desde atrás e deu un gol feito por
polo menos empatar este partido. Difícil o vai ter, non está creando ocasións claras. Seu compañeiro e compatriota Van Basten. Eso sí, Lle restan ao Nápoles. se pitaban pocas faltas naquella época, pocas faltas, e mira, Difícil o vai ter, non está... pero las que se pitaban también eran bastante más duras porque llegabas tarde y no había amarillas. Ya empieza a hacer faltas y sigue apretando el Milan, que durante los próximos 20 minutos pues se puede llevar el partido o no. Auxiliar o xuiz de liña da banda do ataque napolitano. Agora Baresi perde tempo, Ancelotti tamén, e finalmente o balón que vai ás mans do gardameta Galli. Maldini xogando para o Milán. Baresi abrindo para o lateral Tassotti, este para Gullit. Tassotti. Recuperou aí a defensa do Nápoles, houve falta, rapidamente tenta xogar o Nápoles a ver se sorprende nun contraataque o conxunto do Milán, o Milán que se pecha moi ben atrás. Agora sí, de Napoli buscando polo lado esquerdo a Giordano, e fora de banda favorable ao conxunto local. Está presionando moito, tanto no centro do campo como no mesmo ataque o conxunto visitante. Atención a Romano, centro pasado, cabezazo e gol. Gol de Careca. O segundo tanto napolitano que sobe ao marcador. Minuto 32 e medio da segunda parte, de aí acción repetida. Romano centra e cabezazo de Careca que acaba no fondo das mallas. Superou perfectamente Careca a Maldini nese remate de cabeza, un balón pasado de Romano, e aí está o testarazo do brasileiro ao fondo das redes da portería que defende Giuseppe Galli. Estamos vendo un segundo tempo máis interesante ca primeira parte, e agora vexan como presionan os dianteiros, que parece que houve falta. Non sabemos se falta do dianteiro ou pasos do porteiro. O certo é que estaba Giordano diante do gardameta Giuseppe Galli e que Galli non podía sacar. Agora sí, Galli pon con perna esquerda o balón en movimento. Van Basten que tenta buscar ese balón, parece que pode levar o esférico loitando con Ferrara, finalmente o propio Ferrara que afasta o esférico. Maradona co peito de Napoli, intervención da defensa. Parece que Maldini conseguiu combinar con Ebani. Houbo falta sobre o lateral esquerdo milanés. Mentres vemos a Giordano tirado no chan, a falta, sen embargo, é favorable ao conxunto visitante. Unha falta de Maradona, vai ser atendido Giordano, que saiu na segunda parte. Parece que sí, xa todo disposto para que se reanude o xogo os 35 minutos e medio desta segunda parte. Atención a ese lanzamento sobre Gullit, segue Gullit, moi escorado agora na banda dereita, centro de Gullit, non tiña ningún compañeiro. Virdis que acude agora, Colombo tentaba facer xogada, Van Basten co balón, o propio Gullit, atención ao Milán, Gullit alto, disparo alto do xogador holandés. Unha xogada de novo repetida por parte dos visitantes, sorprendendo en rápido contraataque a defensa napolitana. Unha defensa que conta nesta segunda parte con un efectivo menos. Bruscolotti deixou o seu posto dianteiro Carnevale. Cambio no Milán,
Virdis, o autor dos 2 goles do conxunto milanés, baixa os vestuarios e no seu sitio entra co número 15 Massaro. O balón xa en xogo, sacou unha vez máis longo Garela, Maldini enviou Bruscolotti fora de banda, balón favorable ao Milán, últimos minutos de partido. E seguen os lanzamentos favorecendo o xogo do Milán, que está realmente acosado polo Nápoles no centro do campo. Pero vexan vostedes como non hai presa para xogar cara adiante, balóns atrás, tranquilidade. O gardameta Giuseppe Galli combinando agora co lateral Maldini sobre Gullit. Había posición irregular fora de xogo do dianteiro holandés e polo tanto lanzamento favorable aos locais. O líbero Rénica buscará balón largo sobre a portería dese home sen problemas para Giuseppe Galli. O balón prácticamente de portería a portería, controla o Milán por medio do recén comprado Massaro. Balón para Colombo, atención a penetración de Colombo, balón atrás, recolle aí Van Basten, apóyase en Ebani, balón ao centro para Gullit, Giordano roubou aí o holandés e houve falta do propio Gullit. O colexiado que se empeña que sexa exactamente aí o lanzamento. E vexan vostedes a Ferrara, como di, pois aí exactamente aí, como discute co colexiado. As perdas de tempo favorecen o conxunto visitante, o Milán que vai gañando polo de agora no marcador. Había posición antirregulamentaria de Giordano e de novo lanzamento favorable ao conxunto visitante. 39 minutos da segunda parte. Nápoles 2, Milán 3. E o conxunto milanés que está controlando perfectamente o partido nestes últimos minutos. De novo o gardameta Galli no lanzamento longo, cortou a defensa enviando directamente fora do Nápoles e sen prisas no Milán. Agora de novo Tassotti. Van Basten, houbo falta do dianteiro centro holandés sobre o marcador. Parece que hai algo máis que palabras entre Ferrara e o propio Van Basten, pero a cousa non pasou a maiores. Xogando agora o Nápoles, ten que baixar Careca a buscar eses balóns. Lanzamento sobre Romano, Rénica tamén incorporado, velaí a Rénica, segue o líbero pola esquerda, tenta facer xogada moi apurado. Finalmente o balón que tras tocar no propio Rénica acaba saindo pola liña de meta. Lanzamento favorable ao Milán. ...40 minutos da segunda metade. Recupera aí en medio campo en principio o Nápoles. Sen embargo, os xogadores do Milán están se anticipando perfectamente aí na liña ancha do terreo de xogo a todas as accións do conxunto do Nápoles. De novo buscando a Careca. Fora de xogo de 3 homes do Nápoles. Como correra na primeira parte, o Milán está adiantando a súa defensa, unha defensa en liña que está deixando moitísimo. Es que es impresionante, tienes que darte cuenta de lo impresionante que es, en minutos 78-80. Ahora,
han tenido unos minutitos abajo, ¿vale? De acuerdo, que han sacado centro, el Napoli y tal, y hay algún centro por aquí, pero si en el minuto 80 se nuclean, hace un núcleo total y vuelven a trabajar comunicándose todos juntos, apretar en medio con poco espacio y adelantarse y tirarse rápido al suelo y adelantarse rápido al suelo, es que siguen trabajando de una manera impecable, ¿eh? Como se comunicaban y se ordenaban. Luego, los desmarques para centrarla al maravilloso Van Basten, pues hay que aprovecharlo ahora. Unhas veces en fora de xogo os homes do Nápoles. Non foi afortunado ese lanzamento milanés. O propio Garela non quere nin collelo o esférico. Cara adiante sobre Carnevale e Giordano. Hubo falta sobre Giordano, ainda que parece que se sinalou previamente unha infracción dos xogadores napolitanos. Estaba certamente en posición irregular Carnevale, máis adiantado que a defensa, e o colexiado considera que a falta sobre Velaí, o xogador Giordano, foi posterior. Empurrar antes Giordano. E balón, polo tanto, favorable ao Milán. De novo Garela fora da súa área. Careca, atención a Giordano. Foi máis rápido Tassotti, enviou a córner. Poucos córners neste segundo tempo, porque o xogo prácticamente moveuse máis rápido sen necesidade de pasar polas esquinas. O certo é que agora ten unha das últimas oportunidades no minuto 42 e medio Nápoles de conseguir gol. Atención a Maradona, rexeita Baresi e o lanzamento de banda que será favorable ao Nápoles. O propio Maradona buscando o esférico, vai facer o lanzamento. Maradona Tocou Baresi. Balón para o Milán, atención ao contraataque, a saída do Milán, 4 homes contra 2 defensas. Gullit estivo agora lento. El problema es el pase al culo, cuando pasas por detrás, pues claro, como no tenga una pierna súper elástica y sepa regatear de rabona, porque vamos, una elasticidad tremenda, el pase al culo es un defecto. O holandés. La picas allá y ya está. Linear indica balón favorable ao Milán. Ahora hay que jugar largo y picarle, si se pierde y punto. Y fuera de juego, claro. Balón xa en xogo, Tassotti. Ancelotti, o seu porteiro Giuseppe Gali. Aí ven o tempo que vai desta segunda parte, o partido a punto de rematar. 3-2 gaña o Milán no campo do Nápoles, no San Paolo. xogando xa desesperado a conxunto napolitano, buscando ese tanto. Baresi controla diante de Giordano, el balón ás mans de Giuseppe Gali. Se dá prisa por botar o esférico cara adiante, pero precisamente a xogada sae ben. Balón para Ebani. Hai posición antirregulamentaria de Van Basten. De Napoli, un home moi apagado durante este partido, sobre todo na segunda parte. Careca de cabeza buscando a Giordano, adiantouse Maldini, o lateral esquerdo do Milán. Balón que tentaba xogar aí sobre Gullit. Garela de novo no lanzamento longo, buscando unha outra vez a cabeza de Careca. Controla Diego Armando Maradona, diante dele está Gullit. Fíxense. Es que hay que reflexionar y revisar lo que dice Ancelotti, lo bien que trabajaba, porque este equipo trabajaba y entrenaba tremendo, ¿vale? O sea, es verdad que jugaban y entrenaban de la misma manera, pero
modificó los entrenamientos del modelo de juego de 3, 4 jugadores asociándose a entrenar duro en la asociación, ¿vale? Y en los filtros, pero luego pasar a entrenar en núcleo, en defensa y contragolpe, y exigirle mucha brutalidad. También en la preparación física, una continuidad grande en cambio de ritmo y resistencia. Pero es que se comunicaban súper bien, es una maravilla. Mira qué minuto y mira cómo está. A defensa do Milán, como deixou a 5. Si pierdes el balón en la esquina, fantástico. Si un jugador en forma manda centro y después el centro hace la falta, si no puede seguir con el balón y rematar, pues la falta arriba. Juega muy bien. Pero eran jugadores valentísimos, muy valientes también. Gullit era brillante. Y Baresi, en pocos metros era brutal. Ancelotti era excelente. Pum, pum, y ya está. Tentaba buscar a Ebani, intervención de Napoli. 45 minutos y medio ya superados. Continúa Oxogo, Maradona, Careca. Atención a Careca. Segue o brasileiro. E Baresi que enviou o balón a córner. Pode ser a última oportunidade do Nápoles de empatar este partido. Aí está o lanzamento de córner, Careca, Giordano que non chegou, lanzamento moi mal de Ferrara. E final do partido, final con victoria do Milán por 3-2 no terreo do Nápoles. Victoria importante para os xogadores milaneses que dese xeito pasan a ocupar o primeiro lugar da táboa clasificatoria. Un Milán. Pues él lo tiene, una obra maestra del fútbol, para que la disfrutes. Total Fútbol. El Dream Team de la historia está aquí, ¿vale? El equipo ideal de la historia. Del 1 al 25. 25 Dream Team, balones de oro de la historia, ¿vale? El equipo de oro de la historia, donde puse a Rigosaki con Ritus Mitchell, pero realmente Rigosaki es el tercer mejor técnico de la historia. El cuarto es Brian Clough. El quinto es Marcelo Lippi igualado con Ancelotti, sexto, Guardiola séptimo, porque no es lo mismo lo que tienes por lo que consigues. Y los mejores jugadores de la historia, extremos, interiores ala, medias puntas, organizadores ofensivos, delanteros y centrales como Ferrara, que tiene una carrera y una técnica impresionante de defensa, porteros y etcétera, carrileros laterales. Luego tienes desmontando a Guardiola, ¿no? Como copia durante muchos años de 16 técnico y de fútbol champán, etcétera. Y crear modelos de juego, partidos históricos analizados, jugadores históricos también. Y la escuadra ideal de la Italia, 1, 2, 3. Y el equipo ideal de España, 1, 2 y 3. El ideal del Valencia también, 1 y 2. Toda la historia aquí, para dejar los mejores jugadores técnicos de la historia. Para ti, sin banderas, sin elogias, sin perversiones, solo es fútbol. Disfruta. Teo Sivasnu, Total Fútbol.